De parola. Na nosa primeira parola estaremos con Alberto García Basteiro. Alberto nace en Vilalba, onde estudou o grao profesional de piano. Fixo a carreira de Medicina na Universidade de Santiago de Compostela e posteriormente especializouse en Medicina Preventiva e Saúde Pública no Hospital Clínic de Barcelona, acadando o premio fin de residencia Émile Letán. Completou a súa formación con estancias en Costa Rica e outros países centroamericanos e africanos, así como con 2 másters, un en Epidemioloxía na Escola de Hixiene e Medicina Tropical de Londres e outro en Estatística en Ciencias da Saúde pola Universidade Autónoma de Barcelona. Completou os seus estudos de doutorado no Instituto de Saúde Global e Desenvolvemento da Universidade de Ámsterdam. Traballou en diversos proxectos en África e Centroamérica sobre enfermidades relacionadas coa pobreza e previbles mediante vacunación. Pedro Alonso, director do Programa Mundial de Malaria da OMS, propúxolle incorporarse ao Centro de Investigación en Saúde de Manisa, fundado por el no 1996. Publicou máis de 100 artigos en prestixiosas revistas biomédicas e foi invitado como relator en numerosas conferencias internacionais. No 2017 foi elixido como o mellor investigador xove do mundo de menos de 35 anos na súa área. Foi nomeado como Chair do Grupo de Tuberculose da Sociedade Respiratoria Europea. Actualmente traballa no Instituto de Saúde Global de Barcelona e no Centro de Investigación en Saúde de Manisa, en Mozambique, onde coordina a área de investigación en tuberculose. Graciñas, Alberto, polo teu tempo e por compartir un rato de parola con nós. Hola, Alberto. Importaríache contarnos en que consiste o teu traballo? O meu traballo basicamente se basa en facer investigación en naquelas enfermedades que lle chamamos asociadas á pobreza, é dicir, que están asociadas a un peor desenvolvimento económico, e social e sanitario en moitos países. Hai moitas enfermedades deste tipo, como pode ser o VIH, como pode ser a malaria, como pode ser a tuberculose. Eu, en particular, me dedico a facer investigación en tuberculose. Eso que implica? Implica ter ideas, implica procurar financiación para poder executar esas ideas e despois facer os estudos que nos podan contribuir a desenvolver ferramentas, xa sexa para a prevención da enfermedade, para o diagnóstico ou para o tratamento. Por lo tanto, eu en particular me dedico a ver como podemos, por exemplo, prevenir a tuberculose, conseguir ferramentas diagnósticas que podan identificar as persoas que teñen a enfermidade ou a desenvolver novos tratamentos que podan ser máis curtos que os que temos actualmente. Cando falas de ter ideas, a que te refires exactamente? Básicamente, me refiro a pensar en como podemos contribuir a mellorar o control dunha enfermedade. É dicir, como podemos facer que os pacientes non se vexan tan afectados pola enfermedade, xa sexa porque evitamos que a teñan ou porque, aínda tendo a enfermedade, evitamos que a xente morra desa enfermedade ou evitamos que teñan efectos adversos, por exemplo, aos tratamentos, e que lles ocasione un menor perxuízo nas súas vidas, a eles e ás súas familias. Porque todas estas enfermedades, o que pasa é que van asociadas a problemas sociais dentro das súas familias, están asociadas, en moitos casos, a estigmas contra os que temos que loitar tamén. Por lo tanto, son problemas que non só afectan ao individuo, senón ao seu entorno. Por lo tanto, ter ideas é basicamente tentar propor solucións ou solucións potenciais digamos, aos desafíos que estas enfermedades nos xeneran. Agora mesmo atopaste en Mozambique. Que salientarías do teu traballo cando estás aí e cando estás traballando en Europa? Ben, son dous contextos completamente diferentes. É certo que o traballo de investigación é o mesmo porque o método científico
é o mesmo, que foi desenvolvido a través dos anos, pero sí que é certo que o traballar en algunhas enfermedades que non hai na Europa só se permite en sitios onde realmente teñen unha maior incidencia, unha maior frecuencia, non? Que as encontramos máis frecuentemente. Por exemplo, non diagnosticamos malaria en España, salvo que sexa unha malaria de algún caso importado. Sin embargo, aquí en Mozambique temos moita malaria ou temos moita tuberculose, cando en España as persoas que teñen tuberculose xa son moi poucas cada ano. Por lo tanto, a pesquisa é a mesma, pero sí que é certo que estar nun país como Mozambique nos permite estudiar doenzas que non poderíamos en outros contextos. Por lo tanto, acceso a diferentes poblacións. É dicir, Mozambique e España son dúas realidades completamente diferentes, diferentes prioridades, diferentes capacidades, tanto para facer investigación en xeral, como dos propios investigadores locais, o seu grado de formación, o número de investigadores que hai son completamente diferentes. Por lo tanto, os desafíos que temos cando estamos aquí en terreno e cando estamos, por exemplo, nun gran laboratorio en Europa, son completamente diferentes. Pero diría que igual ou máis satisfactorio poder facer traballo de campo nesas áreas ou nesas enfermedades onde realmente nos gusta traballar. Por lo tanto, a verdade é que cando estou en Mozambique síntome como na casa e agradezo poder estar, ademais, nun centro de investigación que é apoiado pola cooperación española e que ten moitos recursos para facer investigación de calidade ao nivel que fan investigación en moitos outros países, en principio que están considerados de renta media ou de renta alta. Moita xente cree que a tuberculose é unha enfermedade que está erradicada, aínda que non é así. Crees que finalmente se poderá erradicar? Que faría falla para iso? É verdade que moita xente, e non só a xente, ou ás veces colegas incluso médicos ou do ámbito sanitario en España se sorprenden de que aínda a tuberculose sexa a enfermedade infecciosa que máis mortes causa cada ano no mundo. Este ano, posiblemente, o COVID supere a tuberculose, pero xeralmente nos últimos anos sempre a tuberculose a enfermedade infecciosa que máis mortes causa e a xente sorpréndese moito. É unha enfermedade que leva con nós desde que temos case conciencia de sociedade humana, non? Por lo tanto, cando falamos de erradicación dunha enfermidade que é das máis antigas que coñecemos, son palabras maiores. É certo que en España os números, en Europa en xeral, os números van baixando. Creo que o ano pasado houve ao redor de 4.000 casos diagnosticados, pero en outros países sigue sendo unha das principais causas de morte e de enfermedade. Por exemplo, na África Austral, nos países que están no sur do continente africano. Por lo tanto, se nós aquí falamos de tuberculose, a todo mundo lle sona e convive con esta enfermidade porque moitos familiares ou case todo o mundo ten familiares que foron diagnosticados en algún momento de tuberculose, en España xa nos sona a unha enfermedade case da posguerra ou da época dos nosos pais ou dos nosos avós, pero que unha xeración ou xeracións máis xoves non coñecen. Por lo tanto, creo que a nivel global estánse dando pasos positivos no control da enfermedade e penso que os números tanto de casos como de mortes por tuberculose están a baixar, o cual son boas noticias, pero este descenso de mortalidade no número de casos non é todo o rápido que nos quixéramos. Por lo tanto, penso que non podemos falar dunha erradicación da tuberculose. Erradicar entenderíase como que a eliminemos no mundo nun período de tempo curto ou ao medio plazo. Estamos falando en varias décadas. Creo que debe de ser un obxectivo, porque
como sociedade, seríamos capaces de desenvolver as ferramentas que fan falta para controlala, e temos un exemplo agora co COVID, como cando todos remamos na mesma dirección, somos capaces de xerar vacinas en moi pouco espacio de tempo, pero ese objetivo ten que estar aí, pero sendo realistas non penso que aconteza nos próximos 10, nin 20, nin 30 anos. Como epidemiólogo, crees que a tuberculose e a COVID son semellantes a nivel de transmisión da enfermidade ou de métodos e investigacións para combatelas? En que crees que sí son comparables? En que consideras que nunca se poderían comparar? Hai certas semellanzas entre o COVID e a tuberculose. As dúas son enfermidades respiratorias, que se transmiten a través de secrecións respiratorias. As dúas parece que o mecanismo de transmisión máis específico parece ser que son os aerosois. Eso pasa coa tuberculose e coa COVID-19. É certo que teñen mecanismos de prevención ou de búsqueda de casos parecidos, é dicir, toda a cuestión digamos, do rastreamento entre familiares, entre contactos, é algo que aplica as dúas doenzas. É certo que o aillamento dos casos que teñen a doenza tamén é algo que se recomenda nas fases onde o paciente con tuberculose tamén é infeccioso, pero despois teñen moitas diferencias. A tuberculose é unha infección causada por bacterias, a COVID-19 por virus. A tuberculose é moito máis crónico, terá moita xente infectada que nunca vai a desenvolver a enfermidade, é dicir, se estima que un 90-95% das persoas infectadas non van a ter ningún síntoma e, polo tanto, non van a transmitir. Isto é diferente que no caso da COVID-19. Cando un ten a enfermedade, se non tratas ou sin haber un tratamento específico para a COVID-19, a maior parte da xente sobrevive. No caso de tuberculose, se tú non tratas unha tuberculosis activa, o máis probable é que ou a maior parte da xente morra. Hai unha proporción da xente que non vai a morrer da tuberculose, pero é inferior ao 50%. No caso da COVID, 90 e largos por cento, se falamos no total da población, non vai a ter un pronóstico desfavorable. Por lo tanto, hai diferencias considerables entre as dúas enfermedades. Dende que comezou a crise COVID, sempre se falou moito da importancia de conseguir unha vacina para controlar a enfermidade. E tamén se falou de que son necesarios uns prazos mínimos para comprobar a súa efectividade e seguridade. Nestes días, varios laboratorios anunciaron que xa tiñan unha lista. Estes anuncios fixéronse nun tempo récord, e incluso sin que previamente fosen avaladas por ningunha publicación científica. Ás veces, parece que existe unha competición entre os distintos laboratorios. Que opinas ao respecto? Eu penso que cando temos que as presas son enemigas da ciencia e das boas prácticas na ciencia. Tivemos moita presa en moitos aspectos e iso non é bon. Houve, tal vez, prácticas, incluso a nivel de comunicación de resultados, que eran ampliamente mellorables. Eu penso que, gracias, é dicir, que agora podamos ter xa 3, 4 vacinas que aparentemente son eficaces, isto non é produto do traballo dos últimos 9 ou 10 meses. Isto é produto do traballo de moitos anos onde se ensayaron moitos dos componentes e moitas dos mecanismos de desenvolvimento de vacinas para virus, para outros virus e tamén para algúns coronavirus. Este é o traballo de moitos anos de investigación. Por lo tanto, gracias ao traballo que tiñamos feito ou que a comunidade científica tiña feito
no pasado se permitiu que agora en 9 meses teñamos xa varios candidatos e que esta mesma semana xa comezaran a vacinar con algunha delas non a población. Eu penso que os estudios que se fixeron e que dan pé ao uso destas vacinas non teñen digamos, a duración necesaria para responder a interrogantes importantes, como pode ser por cuánto tempo a xente estaría protexida contra a COVID-19. Temos que ter en conta que estos estudios tiveron un seguimento duns poucos meses. Vemos que vai a pasar coa inmunidade, coa protección que confiren estas vacinas alén de 4 ou de 6 meses. Por tanto, temos que estar ainda moi alerta e facer estudos o que lle chaman de fase 4, unha vez a vacina xa está comercializada, para estar atentos a todos esos aspectos, non só de eficacia, digamos, de protección contra o virus, senón tamén de seguridade. Temos que estar seguros de que non hai efectos adversos ou acontecementos adversos que lle chaman que ocorren bastante tempo despois de administrarse a vacina. Por lo tanto, eu penso en xeral que son boas noticias, penso que todo o proceso de comunicación de resultados debería ter seguido posiblemente outra orde ou outros canales, pero son boas noticias ante unha emerxencia sanitaria que está por enxaque a toda a nosa sociedade, non só a nivel sanitario, senón a nivel económico. Por lo tanto, creo que tamén se flexibilizaron moitos dos mecanismos, de moitas das, digamos, dos procesos que permiten que unha vacina chegue ao mercado en moi pouco tempo, penso que se flexibilizaron dunha forma que era necesaria, non? Porque a situación actual é bastante dramática e continúa a ser moi preocupante en moitos países do mundo. Por lo tanto, creo que son grandes noticias ter vacinas en tan pouco tempo, pero temos que seguir facendo avaliacións de protección e de seguridade co tempo. Temos que seguir desenvolvendo outras vacinas que aínda non se comercializan, pero que teñen outros mecanismos interesantes e que tal vez aínda sexan mellores das primeiras que chegaron a comercializarse, e temos que mellorar moito tamén esos aspectos de comunicación para que non se vexa mermada, digamos, esa credibilidade e a reputación dos procesos científicos e da comunicación científica. Aínda que parecen obvios, cales crees que son os motivos polos que non se invirten tantos esforzos en combatir outras enfermidades como a tuberculose? Eu creo que pasa como con outras doenzas, non só coa tuberculose, hai moitas enfermedades olvidadas, esquecidas, non? E que non afectan aos países que teñen máis recursos e que teñen mellores capacidades para investigar ou para desenvolver esas ferramentas e, polo tanto, deciden non invertir neste tipo de investigación contra estas doenzas que afectan, sobre todo, aos sectores máis vulnerables do planeta e aos países máis empobrecidos. Por exemplo, investigar en tuberculose cada vez máis é investigar nunha doenza que afecta aos países máis pobres. En Estados Unidos, en Europa, a tuberculose representa un problema que xa non é o problema que era fai 50 ou 100 anos. Por lo tanto, saben que a cantidade da población que vai a necesitar desas tratamentos, desas vacinas, é moi pequena, é dicir, o mercado é pequeno. E onde o mercado é grande, que son nos países máis desfavorecidos, estes países non teñen recursos para poder pagar o que costan estas ferramentas que normalmente veñen cunha patente, non? E, polo tanto, non se poden fabricar xenéricos e os prezos moitas veces son as farmacéuticas os que os establecen. Por lo tanto, é un problema de demanda nos países que máis recursos teñen. E se non hai demanda,
digamos que as compañías que desenvolven todas estas vacinas e tratamentos non encontran un mercado co que podan ter moito retorno. Por eso é fundamental a implicación, o envolvemento de outros mecanismos de financiación público-privada, da filantropía, que podan financiar esa investigación para que despois todas estas ferramentas diagnósticas, de tratamentos, de vacinas, podan ser liberadas a precios moi asequibles en aqueles países que máis o necesitan. Existe moito debate en torno ás mascarillas, defensores de empregar só as de un só uso porque son as máis seguras, empregar máscaras lavables reutilizables homologadas porque son igualmente seguras e de cara ao medio ambiente son menos agresivas, ou hai xente que incluso di que é mellor utilizar dúas mascarillas, unha por riba da outra. Que opinas sobre isto? Non son un super experto en máscaras protectoras contra as enfermedades infecciosas, ou neste caso me pregunta seguro pola COVID-19, pero depende moito tamén de onde falemos. Se temos a óptica europea, onde moita xente se pode permitir, digamos, a mascarilla de referencia que se recomenda, ou en outros contextos, como aquí en Mozambique, onde a xente non ten diñeiro para comprar mascarillas cada semana ou cada 2 semanas. Por lo tanto, hai que ter en conta que non todos os países teñen os mesmos recursos para utilizar as mesmas ferramentas protectoras. Eu penso que as mascarillas que están homologadas, que non son mascarillas cirúrxicas, son estas FUIs que máis vemos, que en principio deberían de ter un uso único ou por unhas 3 ou 4 horas, se as outras mascarillas están homologadas e seguindo as recomendacións de lavado e das veces que se poden utilizar, porque estas mascarillas tamén se van debilitando e non protexen e non impiden que tal vez as secrecións respiratorias podan sair do contexto pechado entre a nosa boca e a mascarilla, eu penso que son unha alternativa razonable. Hai que ter en conta que sempre é mellor unha mascarilla que non ter mascarilla. Por lo tanto, ante todo, temos que utilizar mascarilla e dentro das mascarillas temos que intentar seguir aquelas ou utilizar aquelas que sabemos que protexen ou que contra a transmisión do virus nunha proporción elevada, que filtran unha proporción elevada de partículas. Por lo tanto, eu penso que para a población xeral as mascarillas cirúrxicas son as que se deben recomendar, pero debería de posibilitarse tamén o uso destas outras mascarillas que están homologadas, é dicir, que tiveron algunha testaxe para saber que protexen contra esa transmisión de dentro até fora e deberían de poder utilizarse sempre que se sigan as recomendacións de lavados e de número de veces ou o tempo que se poden utilizar cada vez. Que opinas de que aínda a estas alturas exista xente que mantén unha postura negacionista? Enténdese, porque nunca hai unanimidade, nunca se convence digamos, a todos os sectores da población de cualquier cousa. Hai xente que aínda pensa que a Terra é plana e, polo tanto, sempre hai sectores que non todo o mundo vai a pensar sempre o mesmo, a pesar de que para un sector se pense que a evidencia é incontestable. Eu creo que negacionistas puros non hai tantos. Xente que realmente negue, por exemplo, a existencia do virus ou que o virus é o que está ocasionando que haxa tantas mortes, que tantos pacientes nos hospitais. Eu penso que non hai tantos. Eu creo que hai unha maior proporción da población que dubida sobre a utilidade das ferramentas, que dubida sobre a magnitude da pandemia, pero hai xente que dubida. Eu penso que este sector
a xente que dubida é unha proporción da población que sería susceptible de ser convencida a través de información veraz, información que poda ser contrastable ou que poda ser creíble. E isto é a diferencia entre os argumentos dos que chamamos negacionistas e os argumentos, digamos, científicos. Ao final, en ciencia hai unha trazabilidade, hai unha experimentación que se fai moitas veces en contexto de ensaios clínicos, onde a un grupo da población sometemos a unha intervención e a outro grupo, por exemplo, no tema das vacinas, e a outro grupo onde non lle damos esa intervención, non? E se dá en grupos, digamos, en tamaños de mostra grandes. E despois se siguen no tempo. Despois vemos quen desenvolveu ou padeceu a enfermedade e quen non. Nos dous grupos nos que reciberon unha intervención e noutra intervención, non? Que coñecemos como un ensaio clínico. E todo isto hai certa trazabilidade, hai unha explicación, se pode ver a causa-efecto de, por exemplo, na experimentación en vacinas ou en novos tratamentos. Isto non acontece en casos por exemplo, de produtos homeopáticos. Isto non acontece nos argumentos que utilizan moitos dos que chamamos negacionistas. Por lo tanto, o que non vale é a confrontación. Sabemos que a confrontación, o dicir ti non sabes do que falas ou tú o que dices son puras mentiras, non soen ser argumentos que axuden a convencer as persoas, porque moitos destes negacionistas teñen moi boa dialéctica. Por lo tanto, o que hai que facer é sempre desde a serenidade poder aportar argumentos convincentes, a poder aportar evidencia, poder explicar como se chega a esa evidencia, e todo isto é o que fai que podamos convencer a xente. Os negacionistas normalmente non poden chegar a ese grado de refinamento na argumentación e na evidencia que pode sustentar moitos dos seus argumentos. Por lo tanto, é fundamental a explicación, a educación, o aportar moita información que a xente poida contrastar para poder convencer a ese grupo que eu penso que sí que é mayoritario, que son a xente que dubida, non? Eu penso que negacionistas puros non hai tantos. Pero tamén os hai, e tamén seguro que teñen as súas motivacións. Considérase que manter ventiladas as estancias é unha forma de evitar os contagios ou minimizar os riscos. Ti, canto tempo crees que é necesario ventilar unha estancia para mantela limpa de virus? Crees que se nesa estancia se estivo tocando un instrumento de vento, debería ser maior este tempo? Boa pregunta, da que non son experto. Depende moito tamén do tipo de ventilación. Eu penso que se nun sitio onde acostuma haber certa brisa, se abren ben as ventanas e normalmente se procura para que haya unha boa ventilación, isto sabémoslo polas experiencias en control de infección en centros sanitarios, que é sempre moi desexable que existan xanelas nos dous lados dun cuarto. Cando a xanela está solo dun cuarto, a ventilación non acostuma a ser tan boa. Pero cando temos xanelas nos dous lados dunha estancia, a ventilación, cando son xanelas grandes, en poucos minutos poderíase conseguir un recambio do ar importante. Por lo tanto, depende tamén do grado de brisa que haxa fora para que ese aire se poda renovar e da disposición que teñamos nas xanelas. Que se os instrumentos son de vento, posiblemente o tocar instrumentos de vento que fai que estemos facendo esforzos maiores a través da boca e que podamos ter ou expulsar partículas con maior frecuencia ou con máis probabilidade que se tocamos o piano, por exemplo.
Por lo tanto, sí que deberíamos de ter máis precaucións nesas estancias onde se está a tocar instrumentos de vento, onde se está a cantar, e onde, en comparación con outros contextos onde non facemos ese tipo de exercicios ou onde non hai tanta probabilidade de emitir pequenas gotículas ou aerosois de personas que potencialmente puderan estar infectadas en eles. Crees que as seguintes medidas de prevención son útiles ou consideras que algún é prescindible? O uso de mamparas, montar e desmontar o instrumento fora da clase cando despois se vai tocar dentro da aula, desinfectar as teclas do piano ou desinfectar as cadeiras cando xa previamente desinfectamos as mans e usamos mascarillas. Penso que se desinfectamos as mans, por exemplo, para frecuentemente ou antes de entrar nunha estancia, penso que non é necesario obsesionarnos coa limpeza do piano, das cadeiras. Se a xente que vai a tocar o piano previamente se lavou, non tes que estar desinfectando pianos ou as cadeiras tan frecuentemente. Agora sabemos que posiblemente o mecanismo de transmisión a través de superficies explique unha proporción menor de casos de COVID do que se pensaba. Ao principio era unha das causas principais, despois chegou a vía, digamos, respiratoria directa, non? Cando nos falamos a alguén que está nunha distancia moi próxima, e despois agora parece que colle máis importancia o mecanismo de transmisión a través de aerosois. Polo tanto, o tema da desinfección digamos, de mobiliario, de instrumentos, de cadeiras, tal vez non sexa tan importante sempre que manteñamos unha higiene de mans regular. O do montar os instrumentos e probalos antes de igual dun ensayo, penso que depende moito do que implique ese montar os instrumentos. Se simplemente o que é a ensamblaxe, entendo que eso se pode facer na aula. Se eso implica tamén a afinación, etcétera, bueno, pois aí xa comenzamos a ter un pouquiño máis de risco, non? Pero eu penso que no conxunto, se mantemos a higiene de mans, ventilamos as estancias frecuentemente, intentamos, é dicir, unha boa educación a xente que cando teña síntomas non vai ao centro sanitario a testarse. Eu penso que todas estas medidas minimizan moito o risco de contagio nun local interior, non? O uso de mascarillas, aqueles que non toquen instrumentos, por exemplo, de vento, pois debería de momento de permanecer. Por lo tanto, os ensaios coa xente que toca o piano, en interiores, sempre deberíamos de facelo co uso de mascarillas. No conservatorio compártense instrumentos como os pianos e os de percusión. En principio é seguro o seu uso se limpan con virucidade despois de cada uso. Eu penso que se a xente se limpa as mans antes de tocar e facemos unha boa higiene de mans, e non todo o mundo fai unha boa higiene de mans, eu penso que sería suficiente. É certo que podes levar as medidas ao extremo, non? Porque sempre, ainda que tú fagas unha higiene de mans, se de repente estornudas e despois volves a tocar, sempre há riscos, non? Mas unha persona que non ten síntomas, unha persona que fixo unha boa higiene de mans e tal, esos riscos cada vez son menores. Se hai moita xente ou nun ensaio a xente vai utilizando o instrumento varias veces entre o profesor e o alumno, por exemplo, realmente parece que complica bastante ese proceso de dar a clase, non? Por lo tanto, eu non sería partidario, e insisto, é verdade que non temos moita evidencia neste contexto, non? Pero o sentido común parece que di que extremando todas esas medidas non teremos que andar limpando os pianos cada vez que un profesor ou un estudiante queira ensinar algunha cousa ou haxa un intercambio entre os estudiantes de percusión. Posiblemente non sexa necesario sempre que manteñamos esas aulas ventiladas, os alumnos con percusión que estén, por exemplo, tocando piano ou un instrumento de percusión que estén sempre coas mascarillas, se há unha higiene de mans antes ao entrar
ás aulas, penso que sería suficiente. Tamén compartíamos instrumentos de vento de familia do noso instrumento principal, clarinetes baixos e alto, distintos tipos de saxofón, etc. Sería seguro o seu uso compartido limpándoos cun pano e logo deixándoos un tempo antes de que a seguinte persoa o utilice? Como crees que se deberían desinfectar? Desaconsellas o uso compartido taxativamente ou crees que poderían existir formas seguras de facelo? Boa pregunta, e non sei a resposta boa. Isto lembrame a unha persona que me preguntou sobre os mecanismos de desinfección dos equipos de buceo, que xeralmente un non pode ter un equipo de buceo en cada casa, e a xente que lle gusta o buceo alquila ou utiliza equipos que se comparten, non? Moitas veces, no caso dos buceos, teñen mecanismos para limpar a través de líquidos que meten por todo o conducto de aire, non? Que isto entendo que non é posible, non sei se é posible no caso dos instrumentos. Por lo tanto, a resposta é non o sei, e se non hai evidencia en outros, digamos, de algún estudo ou de algunha experimentación que teña feito alguén, eu penso que o principio de precaución deberíase de manter. Se podemos minimizar a xente que comparte instrumentos ou non compartilos, sería o mellor. Claro, isto depende das capacidades, dos recursos das escolas, dos propios alumnos, non? Pero eu penso que sería mellor, mentres non sabemos máis da seguridade e se non temos un mecanismo de limpeza ou polo menos que saibamos que se podan esterilizar os instrumentos, en principio a miña reacción inicial sería desaconsellar o uso compartido desos instrumentos de vento. Pero non o sei, e non sei se hai evidencia ao respecto. Unha boquilla dun instrumento de vento quedaría ben desinfectada se se limpa con alcohol de 70 ou 90 graus? Eu penso que sí. Igual que consideramos que os xeles hidroalcohólicos ou outras combinacións cunha alta proporción de alcohol desinfectan superficies, desinfectan maus ou superficies onde hai moita xente que toca, espacios públicos, transportes públicos, etcétera, etcétera, pensamos que sí que desinfectan, non vexo por que non tamén poda ser útil para esterilizar boquillas. Eu, en principio, diría que sí, pero ou non vexo ningunha razón que poda indicar o contrario. O protocolo da Xunta de Galicia establece que nas clases instrumentais a distancia entre profesor e alumno debe de ser de 1,5 metros e de 3 metros no caso de que se trate de instrumentos de vento. Mais, moitas veces, nas clases instrumentais é necesario que o profesor se achegue ao alumno, podendo incluso chegar a tocalo ou ao seu instrumento, para corrixir hábitos técnicos ou posturais. Ti crees que sería seguro facer isto tanto para profesor como para alumno se o profesor se achega sempre con mascarilla e desinfectando as mans antes e despois de facelo? Como plantexarías ti estes achegamentos? Ou desaconsellaríalos sempre? Eu penso que o proceso de aprendizaxe é fundamental esa interacción cercana entre o profesor e alumno, moitas veces para cuestións técnicas de como tes que coller o instrumento, eu que sei, ás veces cuestión de posición, porque ás veces podes dicir, pero eu me lembro moitas veces de, por exemplo, cando eu tocaba o piano, tes que intenta por a mão dunha maneira ou fai este movimento. Eu intentaba interpretar o que me dicía o profesor, pero até que o profesor non me tocaba a mão e non me posicionaba, non estaba no sitio correcto. Polo tanto, eu penso que, digamos que non sei, ti sabes moito máis desto que a min, pero eu penso que esa interacción, esa proximidade, esas correccións posturais son moi importantes no proceso de aprendizaxe. Polo tanto, eu penso que esos acercamentos, se son cunha mascarilla, deberían de ser suficientes. E despois, o de lavarse as maus cada vez que hai esa aproximación,
penso que non sería necesario. Se de repente alguén comeza a estornudar frecuentemente ou por algún motivo a máscara se cae, digamos, estaríamos nunha situación de máis risco, pues aí te podes plantear acudir ao xel hidroalcohólico con máis frecuencia, pero se non, se a xente non está, digamos, se o profesor está sempre coa mascarilla mentras o alumno está tocando, ou viceversa, cando é ao revés, o alumno está escoitando simplemente como o profesor executa algunha peza, algún pasaxe de algunha peza, penso que non sería super necesario esa obsesión de en cada momento lavado de maus, mascarilla, outra ventilación en cada momento, porque digamos que eso sería un pouco en contra de un proceso de aprendizaxe normal. Non? Esa é a impresión que a mí me causa. Non? Por lo tanto, eu penso que temos que manter todas as recomendacións sempre que podamos, pero se hai pequenas interaccións que ocorren nunha proporción do tempo da clase moi pequena, o risco aí vai a ser moi pequeno. Por tanto, eu penso que un profesor e un alumno poden estar de vento a 3 metros, normalmente non hai problema para respeitar esas distancias, pero se ocasionalmente un profesor ten que achegar ao alumno e de facer unha corrección, eu penso que non temos que caer en obsesións, porque aí o risco sería moi baixo. Gustache ler? Que te aporta a lectura e que clase de libros soes ler? Ben, pois eu gústame a lectura, leo moito menos do que quixera e leo moita literatura científica, porque parte do meu traballo. Non? Pois a xente normalmente, cando te preguntas que o que lea, a xente lee moitas novelas, que a min tamén me gustan, pero eu o que máis leo son artigos científicos, unha literatura moito máis técnica, pero que eu tamén necesito para o meu traballo e moitas veces para estar ao día en temas científicos. ¿no? Por tanto, eso é do que máis leo. Despois tamén me gustan moito as novelas, tamén me gustan as novelas históricas, e tamén leo moito nesos estilos literarios. Cando eras un rapaz, estudaches piano no conservatorio. Que significou e che aportou ter realizados estes estudos? Para min é un complemento fundamental a miña actividade, digamos, académica, digamos, reglada da escola ou do instituto. Para mí foi fundamental poder ter esa formación porque satisfacía outras das inquietudes digamos, importantes que eu tiña e das que gustaba. Non? Penso que a educación musical debe ser parte do currículum académico na nosa sociedade e, infelizmente, non sempre así. As horas que hai de música na escola son moi poucas e despois desaparece. Non? Moito, polo menos, cando eu estudiaba non había non? A nivel do instituto. Penso que iso é un erro porque estimula moitas das elementos de creatividade, de sensibilidade dos estudiantes. Por lo tanto, para min foi moi importante. Eu penso que a música, en xeral, hai pouca xente que non lle gusta a música. Se che gusta a música, o coñecer ou ter cultura musical, xa sexa cultura teórica, ou, digamos, ou ter habilidades para poder tocar un instrumento, penso que son cousas que aportan moito e son, en moitos casos, para xente que non o toma a nivel profesional, son afeccións que duran toda a vida. Non? Eu continuo, cando teño tempo, tocando o piano, tocando un pouco a guitarra, é algo que continuo facendo a pesar de que hai moito tempo que deixei digamos, o conservatorio. Polo tanto, para min foi fundamental e esa educación que tiven no conservatorio penso que foi moi importante para digamos, os gustos,
a sensibilidade ou as afeccións que teño agora. Tamén tocas a guitarra e cantas, mais iso non aprendiches no conservatorio. Que salientarías entre a túa aprendizaxe musical no conservatorio e fora dele? Sí que había algunhas clases de canto no conservatorio, aínda que participei en algunhas corais en sitios diferentes onde eu estive. Digamos que era unha formación igual non reglada académicamente, pero sí que eran, digamos, ensaios de coros. Por lo tanto, é verdade que cando canto agora non me estou acordando de moito do que aprendín no seu tempo, pero digamos que a formación, é dicir, a satisfacción a nivel de alguén que practica a nivel amateur a música, a satisfacción para min é similar cando toco a guitarra, que non aprendín no conservatorio, aprendín dunha maneira moito máis informal que cando toco piano, que sí que aprendín de forma moi digamos, máis académica, non? A nivel de satisfacción é parecido, a nivel do repertorio, ou das cosas que tocas, pois sí que se mantén, non? O que aprendín de forma moito máis académica continúa continuo, digamos, practicando de forma máis académica e obras máis clásicas que, digamos, que estilos máis modernos, e o que aprendín de forma máis informal e as cancións que aprendín, ás veces, de escoitar a outras ou composicións propias, pois mantense aí. Por exemplo, coa guitarra nunca acudín, digamos, ás obras máis clásicas de compositores de outras épocas ou simplemente instrumentais, sino que responden tal vez a gustos de máis contemporáneos. Se tiveras que facer unha síntese, que che aportou a música cando eras un rapaz e que che aporta na túa vida actualmente? A música, cando era un rapaz, aportoume unha educación que para min é fundamental que todos os rapaces teñan, ou polo menos un mínimo. Aportoume, igual que se me preguntaras o que me aportaron as clases de historia ou de matemáticas, pois me aportaron moitas cousas para, digamos, para a cultura xeral que eu teño. E a música é unha parte non menor desos coñecementos transversais que un ten. Polo tanto, me aportou coñecementos que son importantes, me aportou un espazo de convivencia con outra xente que compartía esos mesmos intereses, me aportou, digamos, amizades, xente que igual só coñecía das clases e dos momentos, dos ensaios que tiñamos no conservatorio. Me aportou moitas cousas na súa altura. A día de hoxe, para mí a música continúa sendo pois algo complementario a miñas actividades profesionais actuais. Moitas veces digamos, ese elemento ao que un acude cando ás veces precisa de calma, de cambiar completamente a ocupación que levas moitas horas ou moitos días ás veces moi concentrado e que necesitas certo espazo de outra visión, e a música che aporta esa ou tranquilidade ou desconexión, ou ás veces che fai que penses de outra maneira sobre o problema que xa tiñas, non? Despois de ter un espazo onde tiveches a mente noutras cousas, non? Polo tanto, para min segue sendo moi importante e sigo facendo ao meu nivel moi amateur, sigo facendo, dedicándolle tempo, xa sexa simplemente interpretando cousas de outros ou tamén compoñendo algunhas cousas miñas. Moitas grazas por darnos este momento tan agradable e no que ademais aprendimos un montón. Gustaríamos rematar esta parola cunha pequena sorpresa. Xa que nos dixeron que cantas moi ben, concederíasnos o gusto de escoitarte interpretando unha composición túa? Sin problema. Para min é un honor que a xente queira escoitala. É certo que cando
un ás veces compón unha canción, ás veces faino como terapia propia, para digamos, dar saída a preocupacións ou a, digamos, emocións que un ten ou que foron trasladadas por unha situación particular ou concreta ou por outras persoas, pero eu penso que se esa composición ou esas cancións poden ser úteis a outras persoas, pois incluso mellor, non? É unha satisfacción que outra xente lles poda gustar esas cancións ou lles podan ser útiles. Polo tanto, sen problema. Graciñas, Alberto. Los abrazos que no estamos dando, la sonrisa de los labios que borré, la energía del afecto que se fue, las caricias a la espera de un quebranto, la mirada incomprendida del ayer, el mañana imprevisible y hasta cuándo, toneladas de deseo acumulando en el aire, en la memoria y en la piel. ¿Dónde van tantos gestos y emociones contenidas? No se irán, no se pierden con el paso de los días. Volverán conquistando soledades y naufragios, se quedarán cuando salgamos a buscarlos. Los suspiros por los que partieron, las promesas, las certezas ya no son. El oxígeno que no entra en el pulmón. Intenciones congeladas en el tiempo. Versos nuevos desparraman el papel. Entre aplausos puntuales de balcón. Grises sueños conjurando con fervor. Cada noche en el oeste del Edén. ¿Dónde van tantos gestos y emociones contenidas? No se irán, no se pierden con el paso de los días. Volverán conquistando soledades y naufragios, se quedarán cuando salgamos a buscarlo.